Dámoslle a benvida ao novo episodio de Longa Lingua. Se ainda non nos coñecedes, este é un vídeo podcast da Mesa pola Normalización Lingüística que poñemos en marcha para conversar con profesionais de éxito que empregan a lingua galega no seu día a día e así manteñena viva. Neste episodio contamos coa presenza de Laura Villar, diseñadora de moda. Moi boas, Laura. Hola, moi boas. Primeiro queríamos preguntarche, na colección Lembranza, co que gañaches o Premio Despunte no 2025, poñas o foco nos oficios tradicionais nestas obras. Sempre tiveches en mente traballar con estes elementos tradicionais nas túas creacións? Eu creo que sí, porque forma parte da miña personalidade e creo que isto ben debido a que nacín, que me criei e tamén vivo actualmente nunha aldea e son cousas que forman parte do meu día a día. Por outro lado, tamén o considero como un pequeno agradecemento cara a meus pais, xa que, sempre foi unha casa de gandeiros e labregos e forma parte totalmente da miña personalidade. Por outro lado, tamén este proxecto serveu para min para poder informarme de todas esas profesións que se foron perdendo e que se están perdendo na actualidade, debido a esa falta de relevo xeracional, e creo que é importante coñecelas, xa que nos acercan un pouquiño a coñecer as nosas raíces e tamén porque somos, como o país galego. Sí. Noutra colección, en Diáspora, tamén retratas outro tema fundamental da nosa historia, como é a migración. Neste caso, como se fraguou este proxecto? Como ben diste na pregunta que formulas, a emigración galega é un dos maiores dramas e problemáticas que nos seguen a condicionar como sociedade galega. E neste caso, sempre foi unha temática que me preocupou bastante, por unha pequena anécdota. Eu, cando era pequena, que tería como 6-7 anos, recordo que miña nai que me regalara un exemplar do libro de Cantares Gallegos. Pero claro, eu a esa idade abrino, lín algunhas palabras, pero non o entendía moito. Sí que me acordo que quedei moi marcada polo de adiós ríos, adiós fontes, e foi algo que pouco a pouco foi despertando esa curiosidade ante min. E logo, por outro lado, investigando un pouquiño máis sobre o que foi a migración, centríme no que eran as mulleres. Ese loito que tiñan que adoptar sempre, e descubrín que había dous tipos de loito, o loito polos vivos e o loito polos mortos. Pareceume moi curioso que as mulleres, a pesar de estar sempre infravaloradas, que aparte diso, no de emigración tamén eran moito máis afectadas, xa que tiñan que adoptar como un tipo de loito que non sabían cando iban deixar por esas persoas que marchaban. Polo tanto, pareceume moi interesante. Por outro lado, decidín non só quedarme con ese lado negativo, senón intentar tirar un pouquiño máis por deixar de lado este autoodio, esa beleza, e tamén intentar animar un pouquiño a que toda esa solución que vemos sempre marchando, que pouco a pouco intentemos que se vaya acabando. Sí. Tamén, como estamos vendo, tamén empregas a lingua nas túas creacións, non? Por exemplo, podemos ver unha das túas pezas, un corsé que tiña bordados versos de Rosalía de Castro, non? Sí. Para min o idioma, tanto o idioma como a nosa cultura, é algo imprescindible para os meus proxectos, xa que forma parte de min, e como ben nos dicía Castelao, se ainda somos galegos é por obra e gracia do idioma, polo tanto, para min é algo imprescindible non só nesa estética. Ademais, considero que o idioma no ámbito artístico algo que pode traspasar fronteiras, xa que artísticamente non é preciso coñecer completamente unha lingua e así poder comunicarnos cos demais non soamente con palabras, senón tamén cunha mensaxe, cuns valores e cunha riqueza, xa que ao final mesturando coñecementos con outros é o mellor que podemos sacar, e a parte dunha forma artística. Porque neste caso tamén actúa a lingua xunto a arte como un factor de reivindicación tamén da nosa cultura neste caso, non? Sí, totalmente. Para min é algo realmente importante, pero non só como un acto de reivindicación neste caso, senón que fago cousas que me gustan, que as sinto como miñas, e ao final pode ser que sea nese sentido un pouco máis de diferenciación, pero realmente non é objetivo propio. Si que é algo que sinto que me gusta e que me inspira, pois tamén me alegro que nesa parte poida axudar un pouquiño a colaborar a mellorar un pouco a situación. Sí. Crees que este carácter de empregar a lingua ou cultura galega nas túas obras que tamén un factor de diferenciación do teu traballo? Realmente, cando creo este tipo de proxectos non o fago con esa finalidade, senón que toda esta inspiración veme de forma natural, polo que me rodea, polo meu entorno e polo ese sentimento de pertenza a esta terra. Pero, sí que me alegro de que sea unha certa axuda neses ámbitos. Xa os datos, xa como falábamos un pouco antes, tamén poñen de manifesto que nestes momentos a situación da lingua galega que non a mellor. Crees que con visibilizando, por exemplo, esta perda de relevo dos oficios tradicionais, axudas tamén a darlos a coñecer entre a xente nova e que se sigan conservando? Realmente
creo que é unha preocupación bastante importante porque se está reducindo o número de falantes e tanto, por outro lado, esa falta de relevo xeracional que creo que está relacionado nun sentido por esa industrialización, porque agora mesmo estamos acostumbrados a coller un contido moi rápido de consumo do que logo nos cansamos, pero por outro lado creo que gracias ás redes sociais nun sentido ben empregado que estamos chegando a uns campos maiores co lado artístico. Creo que está mellorando pouquiño a pouco a situación, pero ainda así creo que necesitamos un pouco máis de empuxo, sobre todo no eido institucional, porque ao final, se non melloramos a sociedade como conxunto, necesitamos un pequeno tirón. Sí que no eido artístico vexo máis animado o ambiente cara a moda galega e todo iso, pero creo que necesitamos un apoio institucional un pouco máis elevado. Sí. Neste caso, pois, coa túa lingua, as túas creacións, tamén chegaches pois, a fora de Galicia, como, por exemplo, a colección Diáspora, que tamén estuvo no Museo do Traxe de Madrid. Como acolleron, pois, fora de Galicia as túas obras? Pois, efectivamente, en primeiro lugar, para min foi algo que non esperaba para nada e quedei realmente satisfeita. Sí que considero que me sorprendeu bastante que en Galicia bastante ben a aceptación do proxecto, pero, sen embargo, en Madrid é moitísimo maior. Pareceume moi curioso que un día ali presentada a exposición unha rapaza estranxeira, non recordo ben de que país era, pero era nórdico, que me comentou que non entendía, porque non entendía o idioma, pero que sí que conectara totalmente coas prendas, con todos os estilismos e que non lle fixera falta nada máis, que entendía totalmente o que quería expresar con esa creación das prendas. Sí que me sorprendeu moito por parte, alégrame, pero outra dame pena que este moito máis valorado fora do noso país, que é realmente, pois, donde foi creado e coas cousas que foi creadas. Pero, bueno, de todos os xeitos, alégrome de que nos valoren desa forma. E chegaronche a dicir iso que soe repetir de que tes que marchar fora para triunfar no teu traballo? É unha das frases que máis escoitei durante a miña carreira, tanto estudando ou traballando. Teño opinións divididas sobre iso, pero creo que non debemos demonizar ou de marchar, pero creo que tampouco nos debemos centrar en pensar todo iso. Por exemplo, en Madrid, evidentemente, hai unha maior cantidad de persoas, de posibilidades, de opcións, pero non creo que a solución sempre sexa isa. Témonos que aproveitar de todas esas oportunidades que nos dan, pero tamén nos debemos centrar no noso, non por pensar que haxa moitas máis oportunidades vai ser moito mellor. No meu caso, considero que nese sentido para min sería máis perder que gañar e prefiro quedarme aquí, porque creo que sempre nos centramos en que a solución está fora, temos moitas cousas nosas que debemos aproveitar e valorar moito mellor, con que Medín, por exemplo, conta con esta exposición que levamos a Madrid. E non considero que a solución sea marchar, senón centrarnos un poquinho máis a valorar o que é o noso, buscando así novas oportunidades dentro do que é o noso país. Non é unha mala oportunidade, pero creo que podemos convivir perfectamente onde estamos. Por exemplo, podemos viaxar a Madrid, facer uns proxectos, nutrirnos, e mesmo a países diferentes, pero non o vexo unha problemática poder traballar de diseñadora en Galicia. Sí. Nese sentido, como ves actualmente a situación da moda galega? Realmente estou bastante contenta porque pouquiño a pouco vai mellorando. Estou encantada de toda a xente que estou coñecendo, que nos apoiamos e non só neste idioma, senón outros distintos. Vexo unha mellor forma de acollemento, xa que, como xa comentei, arte é unha barreira que se pode traspasar sen ter idea de coñecer o propio idioma, pero ainda así creo que debemos facer un esforzo un poquinho máis elevado, xa que realmente o número de falantes necesita un maior apoio. E, por exemplo, por parte das institucións ou de outros organismos, sentides vos apoiadas as novas creadoras galegas? Eu, persoalmente, creo que lle debemos dar un pequeno empuxón, porque, sobre todo, no idioma galego, e non só no idioma galego, senón todas as temáticas da nosa cultura, pouquiño a pouco, alégrome de que se vai mellorando, pero creo que hai unha carencia moi elevada, que nos centramos sempre pois no estranxeiro, que nos se leva moito mellor inglés, e realmente cal é a diferencia de que nós poidamos poñer unha camiseta que este super comercializada cunha frase en inglés e, sen embargo, en galego non. Realmente é o mismo. E co mundo da moda, eu creo que o positivo que realmente que se facemos unha boa estética podemos levar con o noso idioma, o sentimento e calquer cousa sen necesidade de que sea nun idioma ou outro, porque tampouco todo do outro idioma se entende, e a comunicación artística creo que pode ser un bo punto, pero ainda así o apoio institucional debe ser moitísimo máis elevado. Sí. Recentemente hai unha gran cantidade de xente nova que está apostando por crear a moda en Galicia. Ves que hai un potencial pois, neste caso da xente nova, neste sentido? Realmente creo que eso está mellorando pouquiño a pouco, e teño que dicir que tanto o ambiente do cinema e os artistas que pouquiño a pouco están axudando, xa que están apostando por pequenos diseñadores, marcas emerxentes. En ese caso tamén, a parte de levar estética, están aportando un pouquiño por ese simbolismo na estética, tamén no simbolismo,
e creo que nese eido que estamos mellorando pouquiño a pouco. Aínda así tampouco quero ser positiva porque é un esforzo bastante elevado, pero creo que se está apostando un pouquiño máis polo noso e ao final é un campo de diferenciación que nos pode axudar bastante. E para o futuro tes algúns proxectos en mente ou como che gustaría seguir co proxecto? Pois a verdade é que últimamente estou bastante contenta, o tema, tanto Galicia como idioma é algo que me inspira, que forma parte de min, tampouco quero dicir desta auga nunca beberei, porque sí que realizo outros proxectos, pero algo que me gusta bastante e gostaríame seguir co que é un pouquiño isto. E tamén me gusta moito neste sentido, porque para min os estilismos e prendas que creo para min son os meus lenzos, a través deles quero expresar o que é esa estética, ese simbolismo, sí que me gustaría seguir traballando con Galicia, porque ao final é o que me define, e como comentaba antes de marchar, creo que se non nacer aquí, por exemplo, non sería diseñadora, porque simplemente con sair pois podo atopar a miña inspiración e gustaríame seguir traballando un pouquiño, se depende de min o que é de Galicia calquer cousa, gustaríame un pouquiño como contar o que é a historia de Galicia, non só nese sentido dramático, senón todas as cousas positivas que temos a través dun conxunto de coleccións. Sí, porque tamén me gustaría seguir nese sentido que tamén vemos as túas obras, pois, por exemplo, vestindo pois, artistas ou no cinema ou modelos ou algo similar. Seguirías por esa liña tamén? A verdade é que para min sería o ideal, dende pequena sempre foi algo polo que apostei, ahora xente co que vou traballando, cóstame creelo e pensar, de verdade estou traballando con esta persoa. Sí que me gustaría, porque en canto ao lado da música ou do cinema son cousas que considero que me transmiten moito e ao final é un pouquiño escapar un pouco dese mundo que sempre nos quedamos co lado de negativo para poder deixar de aislarnos, descansar un pouco e, bueno, pois creo que sí, que para min sería ideal seguir traballando así, se poidese depender de min, é algo que me encantaría seguir traballando disto e ao final é o que me inspira. Sí. Bueno, pois agora xa despois destas interesantes reflexións sobre a moda galega, xa chegamos ao remate deste episodio. Moitas grazas, Laura, por acompañarnos. Moitas grazas a vos por convidarme. E moitas grazas tamén a vostedes por escoitarnos e vernos do outro lado da pantalla e seguímonos vendo no seguinte episodio de Longa Lingua.